O alcalde de Vilagarcía tivo que enfrontarse a algunhas das preguntas máis extrañas que lle fixeron nos seus 4 anos de mandato. Se lanza telas de araña como Spiderman ou se é mago son algunhas das preguntas que os nenos e nenas do campamento urbano da vila formularon ao rexedor na visita que hoxe fixeron ao concello. Son rapaces entre 3 e 7 anos, están facendo moitas actividades e hoxe tocáballe coñecer un pouco o concello. Dependendo das edades, pois máis ou menos teñen máis ou menos curiosidade por un concello. É certo que agora os rapaces de moi noviños saben quen é o alcalde e que o que fai. Os máis pequenos pregúntanche cousas tan curiosas como si sabes lanzártelas de araña como Spiderman ou si levas pistola, pero é moi importante que os rapaces saiban desde o principio pois que é un concello, cales son as súas funcións. O alcalde destacou os coñecementos do concello e de civismo que teñen os pequenos. Enseguida, se lle faz unha pregunta en que poden facer eles, que teñen que facer no cuidado das cidades, son os primeiros son máis respetuosos co medio ambiente que os propios maiores, saben que os papeles hai que tiralos na basura, que hai que coidar os cans, que hai que recoller os seus excrementos na cidade, está moi ben conciencialos desde moi pequeninos. A visita estivo composta por máis de 70 nenos e nenas que forman parte do campamento urbano de verán, un proxecto feito para axudar a conciliación familiar e para entreter e educar aos máis pequenos. Segundo o alcalde, o programa é todo un éxito. De feito, están enchéndose moi rápido, está quedando por desgracia xente fora, porque non damos coberto todas as solicitudes que hai, pero como lles estaba preguntando, pois os rapaces o pasan moi ben, teñen ganas de que se fan en administración e a nos obriga pois continuar con estas accións. A visita continuou por toda a casa consistorial na que os máis pequenos e pequenas puideron coñecer todas as tarefas que se levan a cabo no concello.